Que o Xestal foi este home que acabades de escoitar e ver nalgunhas destas fotos, que naceu aló polos finais dos anos 20, e que foi unha persoa que estivo sempre moi vencellada ao mundo da cultura galega, en todos os seus ámbitos. El naceu na Coruña, viviu en Carballo, morreu, finou en Carballo, aló polo ano 1993, pero ao longo da súa vida foi unha persoa que tivo moito contacto tamén coa emigración e coas bandas de música e coa narración oral, co que é o feito de contar. Sempre se rodeaba, porén, de gaiteiros e de músicos. E rodeándose de esta xente, foi como deixou, ademais de a través dos seus discos, nos que gravaba os seus contos, pois tamén quedaron gravadas moitas cancións que se recuperaron cos gaiteiros que o acompañaban a el, pero a quenes el tamén acompañaba nos seus espectáculos. Estes gaiteiros, entre comiñas, que hoxe temos aquí, forman o colectivo Xestal. Son Toniño, Xan e Xico de Cariño, que o coñeceredes un pouquiño máis tarde. Eles fundaron o colectivo Xestal aló polo ano 2010, en febreiro, co gaio de que en Carballo fíxoselle unha homenaxe. Todos eles querían participar de algunha maneira, agasallándolle a memoria do Xestal. Entón, cada un tiña os seus temas preparados, decidiron xuntarse, pois, o nome desta formación pois, vén un pouco na honra de este home, de o Xestal, Carlos Díaz Gestal, coñecido como o Xestal. Cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa.